Bueno, vamos alá. Estamos, non? Comezamos, pois, moi bo día a todos e a todas. Moitísimas grazas, pois, por asistir unha vez máis a esta ronda de prensa para presentar o que serán os orzamentos do Concello de Ames para este ano 2026. Decir en primeiro lugar que son unhos orzamentos históricos pola súa cuantía económica. Podedes ver aí un orzamento consolidado para este 2026 que supera os 43 millóns de euros, o que constitúe unha mostra clara do compromiso firme deste goberno co investimento, a modernización do Concello e a propia mellora continua de todos os servicios públicos. Trátanse, por tanto, de uns orzamentos expansivos pola súa cuantía e claramente inversores. Unhos investimentos que van a ser dinamizadores de que vai ser todo o Concello e que apostan, por tanto, polos núcleos urbanos como polos núcleos rurais. Como decía, ademais destos presupostos expansivos e por esta importante cuantía que ven a amosar a capacidade económica e a capacidade de xestión deste goberno, e ademais que tamén se ven salientados por un fito que permiten consolidar estos orzamentos, que o feito de salientar que no ano 2025 o Concello de Ames acabou o fito de presentarse sin débeda, por amortización total da débeda, de tal xeito que disfrutamos dunha economía totalmente saneada e, por tanto, unha economía e unha facenda municipal eficiente de cara a plantexar, lóxicamente, estes orzamentos por esta importante cuantía económica. Por tanto, un orzamento deseñado para consolidar e mellorar todos os servicios públicos, tantos aqueles directamente vinculados ás persoas, como poden ser as políticas de servicios sociais, benestar social, garantizar, por tanto, a continuidade dos servicios públicos e tamén facer unha aposta importante pola inversión pública e pola obra pública. Ames sigue medrando, é un concello que non para e que, por tanto, este goberno responde coa planificación que se contén nestes orzamentos, pois a unha planificación e recursos que van a permitir, pois, como decía, consolidar esos mellores servicios públicos, por tanto, presentar unha administración que está totalmente preparada, pois, para afrontar o presente e, desde logo, o futuro que nos ven en adiante nos vindeiros meses. Por tanto, son uns orzamentos que necesita neste momento o Concello e que uns orzamentos pegados ás necesidades e, por tanto, dinamizadores de todas as políticas sociais. Por tanto, esperamos sacalos adiante. Neste sentido, dará as súas pinceladas o alcalde respecto do procedimento a seguir, pero, desde logo, son ao mesmo tempo os orzamentos que necesita este Concello e, nese sentido, uns orzamentos totalmente realistas. Vamos a dar un salto cualitativo adiante, ademais, con esa recollida económica que figura nos orzamentos deses fondos europeos a través do proxecto EDIL, que vamos a levar a cabo, e que, por tanto, lóxicamente, van a marcar nos meses inmediatos un salto moi cualitativo con estes orzamentos. É certo que non dispuxemos nel as súas circunstancias no 25, pero, lóxicamente, este 26 vai ser un salto moi significativo para o Concello de Ames. Pola mesma parte, dar estas pinceladas un pouco xeral do que é o marco político no que se consolida este orzamento, e xa un pouco máis centrado polo miúdo das diferentes partidas, pois xa vai facer exposición a propia Concelleira de Economía e Facenda. Gracias. Bueno, bo día a todos e a todas. Como Concelleira de Economía e Facenda, a min tócame, digamos, a parte de datos económicos, que ao final é o que é o orzamento municipal. Como ben decía Víctor, pois sí, temos este ano para o 2026 o orzamento máis alto desde que temos constancia aquí dos orzamentos do Concello. Un orzamento para o Concello de 38.753.577,5, que se incrementou nun 18,89% con respecto do 2024, máis de 6 millóns de euros. Este aumento débese principalmente á consecución deses fondos EDIL, que permiten un volumen de investimentos, tanto no urbano como no rural, de 8.096.920,23. Xunto coa prestación de servicios, que representa o 42% do total do orzamento, o capítulo de servizos e de investimentos suman un 63,54%. Isto quere decir que máis do 50% do orzamento vai destinado a estas dúas
a estas dous capítulos. Son a nosa liña estratégica. Apostamos por mellorar os servizos públicos e por manter un ritmo sostido de investimentos para que Ames siga sendo un bo lugar para vivir. Por salientar algunha das liñas que se van a facer no Edil, vamos a facer ese novo mercado de abastos e banco de terras de produción local, vamos a invertir, que se vai ser 1 millón de euros, vanse invertir 1.113.000 para a coberta das pistas polideportivas exteriores no Milladoiro, 810.000 euros para a liña de transporte de Bertamiráns Milladoiro e 416.000 euros para o PERTE, que, é mellorar a eficiencia do ciclo urbano da auga, incluindo unha planificación, unha digitalización e xestión da información que creo que co inverno que levamos vai ser moi necesaria. No gasto corrente temos 16.530 euros e garántese o correcto funcionamento diario do Concello, con mantemento de parques e xardíns, actividades culturais, deportivas, educación, medio ambiente, promoción do comercio e sempre atendendo o benestar social, cunha partida de 5.852.000 euros. Dicir que este ano tamén temos unha novidade, que sacamos unha nova liña para as axudas de persoas que teñen intolerancias alimenticias, pois para que esa cesta da compra pois que sexa máis levadeira. Un dos puntos moi importantes que se poden ver pois é o gasto en persoal, porque creemos que son ao final os que son o noso día a día, os que nos axudan a sacar as cousas adiante, e nesta partida temos un incremento dun 32,32%, onde se recollen os atrasos, a suba contemplada na RPT e os incrementos do Goberno do Estado. A non aprobación deste orzamento o que faría pois sería acumular retrasos e repercutirían negativamente no personal. Para pasar aos ingresos, que, son 9 capítulos, pero eu resumireinos un pouco, vamos a decir que os ingresos directos, un 24,49% son do IBI, que nós non subimos ningún imposto, o IBI non se vai a subir, o que pasa é que, como ben se pode observar, cada vez hai máis vivenda en Ames e ao final pois son máis cartos que se recauda, non? En impostos indirectos temos un aumento debido á actividade económica e á demanda de vivenda, as transferencias correntes que son de 36,65%, que son procedentes da Deputación, da Xunta e do Estado, e despois as transferencias de capital por 3 millóns cos fondos EDIL, PERTE, AGADER e pos da Diputación. Dicir que este orzamento construíse sin subir impostos, aproveitando oportunidades, planificando e garantindo a prestación de servicios básicos para todas as cidades, facendo de Ames un concello de servizos no que desenvolver un proxecto de vida. Graciñas. Bueno, pois bos días a todos e a todas, agradecerlle a súa presencia nesta presentación dos orzamentos, que sabemos que, sempre os orzamentos é un dos plenos, é o pleno máis importante do Concello, pero tamén sabemos que a hora de presentalos é un momento denso, onde se fala de moitas cifras, se falan de moitos números, e ás veces é difícil asimilalo porque nos pasa incluso a nós, en moitas ocasións. Eu, despois das explicacións do compañeiro Víctor e da concelleira de Economía e Facenda, simplemente me vou a centrar en 3-4 detalles, facer unha valoración máis política. Empezar dicindo que un orzamento non son só cifras nun papel, ainda que ás veces o podan parecer, son a expresión política, neste caso para nós, este orzamento é a expresión política do Ames que nós queremos, que o Partido Socialista quere. Como puderon ver, é un orzamento moi elevado, o orzamento máis elevado da historia do noso Concello, incrementado desde o que tivemos no ano 2024 en máis de 10 millóns de euros, unha cifra importante e cuantiosa.
E isto é debido, pois, sobre todo, a que Ames é un concello que medra e é un concello que necesita investimentos, un concello dinámico, un concello que necesita respostas por parte de quen o goberna e neste caso nos toca a nós dar esas respostas ás necesidades da cidadanía. Ames é un concello e este goberno que non miramos xa para atrás. Nós xa somos un goberno que pensamos no futuro e por eso estamos diseñando e traballando no Ames dos vindeiros da vindeira década, non? E iso, por exemplo, nos van a axudar pois o investimento tan importante que temos como é o Plan Edil, que, como explicou Susana, xa se ve reflectido nestes orzamentos e se vai a ver e se vai a poder palpar nos vindeiros anos neste concello. Nós temos unhas prioridades moi claras, prioridades que se ven reflexadas nestes orzamentos. A primeira, sin duda, é o benestar e a cohesión social do noso concello. Sobre todo, axudar a aquelas persoas que máis o necesitan e que podan sentir que cando necesitan que alguén lle bote unha man, que noten que o goberno de Ames estamos aí para axudalos. Medidas como as xa coñecidas de apoio á conciliación, e á infancia e á mocidade tamén. Apoio sobre todo ás persoas maiores, que eu creo que a este goberno é unha das cousas que máis nos preocupa, non? As persoas maiores que viven soas e que necesitan moitas veces de ter alguén ao seu lado, de ter alguén con quen falar e quen os axude. Entonces aí é onde queremos estar nós e axudar ás familias tamén, non? Pois, por exemplo, este ano, empezando cunha axuda modesta, pero que queremos ir vendo como vai, ir ampliando en anos posteriores, como é, como decía Susana, esa axuda para as familias que teñen persoas con intolerancias, non? Poder botarlle unha man e eses produtos que ás veces non, que son máis caros dos que son os produtos que consumimos con normalidade, pois poden sentir esa axuda. Pero outra das nosas prioridades é a mellora dos servicios públicos. Ames é un concello de servicios, eu digo sempre, a maioría do noso orzamento sempre se vai para eses servicios e este ano vamos a seguir con este orzamento, vamos a seguir apostando polos servicios, pola mobilidade, co Plan Edil, coa mellora das instalacións municipais, coa eficiencia enerxética tamén, non? Unha gran aposta deste concello, a creación das comunidades enerxéticas, que este ano vamos a dar outro paso xa e vamos a empezar a crear esas zonas con paneis fotovoltaicos que axuden á cidadanía, ao propio concello, a aforrar enerxía. Un compromiso tamén claro e contundente coa cultura, co deporte, pero sobre todo coa nosa lingua. Ames é un referente en moitas cousas, pero creo que a estas alturas ninguén pode negar que Ames é un referente a nivel cultural, pero sobre todo a nivel da defensa da nosa lingua. E o vemos pois co modo galego, por exemplo, non? Algo que este concello puxo en marcha, que cada ano vamos ampliando, estendendo, e que vemos xa como incluso estamos falando e se está falando de exportar a outros concellos, que este ano contou coa colaboración da Xunta de Galicia e que vimos desenvolvendo conxuntamente coa Real Academia Galega, pero tamén dentro da cultura, do apoio á cultura, tamén ven ese apoio ás entidades locais, ás asociacións e aos colectivos do noso concello, con diversas axudas que temos pois para as asociacións de veciños, para as comisións de festas e para as asociacións culturais e deportivas. Decía o Víctor tamén que temos a sorte de que somos un concello saneado, un concello que apostamos pola rigorosidade económica e pola responsabilidade, somos un concello solvente e iso nos vai a permitir a dar un paso para ir investindo tamén en infraestructuras necesarias para o noso concello, que vamos a poder facer a través dos orzamentos municipais e tamén a través da empresa pública de Augas de Ames. Levamos dúas actuacións que vamos a financiar cunha operación de crédito dentro dos orzamentos municipais, dúas operacións creo que importantes e necesarias, unha
a posta en marcha dun aparcamento en condicións e de calidade aquí en Bertamiráns. Non quere dicir que non vayamos a facelas noutros lados, tamén en Milladoiro vamos a poñer este ano en marcha xa ese aparcamento do que levamos falando e que estamos negociando para adquirir con alugueiro con opción a compra, donde vamos a poñer a disposición, creo que son 220 plazas, aparcamento cuberto, pero en Bertamiráns vamos a comprar as parcelas deste aparcamento que está aquí detrás da Policía Local, este aparcamento de terra que hoxe se aparcaron ali, puderon ver que están unhas condicións non demasiado boas debido á choiva, aparcamento que nunha parte está en terra, pois esas parcelas as vamos a adquirir e vamos a facer un aparcamento en condicións aí tamén, onde se van a facer cerca de 250 plazas de aparcamento. E tamén, dentro desta operación, estamos falando tamén de máis de 1.100.000 euros para cubrir as dúas canchas polideportivas descubertas que hai na zona da piscina e do Casa de Cultura de Milladoiro. Cubrir esas dúas canchas nos van a permitir ter un espacio onde practicar actividade deportiva cando chova, co cal podremos dar un servicio mellor para os clubes e, sobre todo, para as persoas que participan nas escolas deportivas, pero tamén nos vai a permitir facer un espacio de ocio e un espacio lúdico para a mocidade ou incluso un espacio comercial cando queiramos facer calquer tipo de actividade. E dentro da empresa pública tamén de Augas de Ames vai tamén outra operación de crédito que nos vai a permitir levar a auga da potabilizadora de Lens para Milladoiro, Bertamiráns, Ortoño e outras zonas do noso concello que agora mesmo estábamos comprando a Santiago, co calco gasto que temos da compra de auga a Santiago, que estimamos que é en torno a 400.000 euros ao ano, podemos xa ir sufragando esa operación de crédito. E ademais vamos a realizar tamén unha obra importante que é mellorar o abastecemento na zona da Avenida da Maía, sobre todo na zona máis alta de Bertamiráns, que agora mesmo hai vivendas debido ao crecemento que tuvo e á previsión no seu momento cando se puxo esa rede de abastecemento. Nunca seguramente non pensamos que Bertamiráns iba a medrar como medrou, pois a esas zonas chega con dificultade, entonces só que vamos a mellorar toda esa rede para que dispoñan de auga con normalidade e en boas condicións. E despois de todo isto que lle acabo de dicir, o que teño que dicir e que vostedes poden ver que somos un concello que pensa no futuro, que nos estamos xa facendo investimentos, como dicía ao principio, que van para máis dunha década. Somos un goberno que non nos conformamos nin nos resignamos e que queremos seguir sendo referentes en Galicia en moitas das cousas e moitas das políticas que estamos facendo. Estes presupostos chegamos a rematalos e a presentalos así despois de escoitar a moitas asociacións e colectivos do noso concello, de escoitar a moitos veciños e de analizar e, sobre todo, priorizar, porque os cartos son os que son e hai que podes investir hasta onde che chegan. E, ao final, priorizamos nas cousas que consideramos máis importantes. E o que buscamos, sobre todo, é que cada euro que vai reflectido neste orzamento está pensado para que volva á veciñanza, en modo de forma de servicio, de oportunidades e, sobre todo, de calidade de vida. Non sei se o saben xa, pero este luns, día 23 de febreiro, 23F, vai ser o día que celebremos o pleno donde debatamos sobre os orzamentos do ano 2026, un pleno que xa lle anuncio que non temos a maioría, que non vai a salir adiante este orzamento, pero eso non quere dicir que non vamos a seguir loitando e traballando para que este orzamento se poda executar no ano 2026. Como vamos a facer? Pois como xa lle trasladei, creo que nunha roda de prensa anterior que fixáramos por outro asunto, vinculando a unha cuestión de confianza. Isto quere dicir que durante un mes os grupos da oposición podrán falar entre eles para facer unha moción de censura e, se non é así, os orzamentos entrarán en vigor.
Eu creo, ademais, e centrado agora en Ames, pero tamén o creo en xeral, na política en xeral, que os que estamos representando e ostentando un cargo público, en certos momentos da nosa actividade política, cando non somos capaces de sacar adiante temas tan importantes como poden ser os orzamentos, o que temos é que, bueno, pois que expoñernos e dar un paso para que sean o resto das persoas as que nos xulguen. E neste caso, pois, que sean os propios grupos da oposición os que, si consideran que estes orzamentos ou o traballo deste goberno non é positivo e non é bo para os veciños e as veciñas de Ames, pois que podan falar entre eles e buscar unha alternativa. Nós non temos medo á democracia, pero si estamos convencidos e temos claro que estamos facendo o que temos que facer, que é gobernar. Os veciños e as veciñas de Ames nos escolleron para gobernar e nós é o que vamos a facer presentando este orzamento. E xa ven, nos datos que despois lle pasaremos, son os orzamentos máis altos e máis elevados da historia do noso concello. 38 millóns de euros, o que é única e exclusivamente o orzamento municipal. 38 millóns de euros, que son casi 8 millóns de euros máis que o orzamento que presentamos no ano 2024. Eu entendo que a oposición tiña que facer o seu traballo, que é facer a oposición. Pero a oposición debe de ser constructiva e debemos de evitar eses tacticismos políticos de última hora porque estamos preto dunhas eleccións municipais e creo que debemos de pensar máis nos veciños e nas veciñas de Ames, porque votar en contra destes orzamentos vai ser votar en contra da mellora dos salarios do persoal do noso concello. Vai ser votar en contra de mellorar as zonas de aparcamento do noso concello. Vai ser votar en contra de cubrir as pistas polideportivas de Milladoiro. Vai ser votar en contra de que empece a traballar o servicio de limpeza no rural. Vai ser votar en contra das axudas para familias que necesitan o apoio económico do noso concello cando teñen intolerancias. Vai ser votar en contra dos veciños e das veciñas de Ames. Co cal, eu aproveito para trasladarlle á oposición que sexa responsable, que o pense e que permita que estes orzamentos saian adiante. Porque se non o fan, o único que van a conseguir é retrasar mes e medio que os veciños e as veciñas de Ames podan empezar a disfrutar do bo que levamos nestas contas que presentamos. Pola miña parte nada máis, non sei se teñen algunha pregunta, algunha cuestión. 9:30. Sí. O Parque de Milladoiro, sabes un pouquinho a ubicación, podemos dar un dato? Sí, sabe Víctor, Parking de Milladoiro, bueno, é unha infraestructura que xa se atopaba na rúa Pardiñeiros. Rúa Pardiñeiros, altura, do Paloma Center. Sí. Entón, tratas unha infraestructura que está, no sótano, xa estaba unha estructura que estaba en obra, pero que non estaba explotada, e, iso chegouse a un preacordo coa propiedade, pois, para, poder poñelo en funcionamento e poñelo en marcha. De conformidade como, vai evolucionando o proxecto e as obras, o que decía o alcalde, contamos con telo listo xa para este ano. Temos contratada xa unha asistencia técnica para preparar o que sería todo o proxecto, a posta en funcionamento, ordenanza reguladora e demais, non? Entón, creemos que vai a ser unha infraestructura moi necesaria, moi céntrica, ademais, e que, claro, con un número moi importante de prazas que sempre son de agradecer e que vai a ser moi necesario nestes momentos no Milladoiro. E a cuberto, claro. E a cuberto.